Bueno, boa tarde a todos e a todas. Grazas por estar aquí a estas horas de calor, a primeira hora da tarde logo dunha comida, que sempre resulta máis complexo, pero vexo que o interese non baixou e estamos aquí prácticamente todos os que estábamos a mañán. Empezamos con esta mesa, unha mesa absolutamente comunitaria, onde vamos a poñer de relevo a relación público-privada, a relación entre o terceiro sector e a coordinación cas administracións en dous sectores importantes. Por que leximos estes dous sectores? Pois iso é unha boa pregunta, pero que seguramente todos tedes a resposta. A saúde mental non solamente se fixo visible logo da pandemia. A pandemia viu a poñer de relevo e de manifesto a dramática situación da saúde mental en Galicia, pero o certo é que xa antes viña sendo moi invisible e prácticamente non había nin siquera en este momento hai unha consistencia nos recursos de apoio, nos programas de intervención de carácter intermedio e, francamente, pois en este momento, aínda que se está impulsando dentro do que é o programa, o plan de saúde mental, o certo é que todavía sigue sendo a irmán pobre da sanidade e o estamos vendo todos os días. Vinculamos tamén esta mesa co tema de infancia, pois fundamentalmente porque se somos capaces de potenciar a comunidade, vamos a ser capaces de construir cidadanía. E iso é moi importante porque o futuro desta sociedade depende moito de como traballemos, de como se desenvolva socialmente a comunidade na que estamos vivindo e, lóxicamente, se dan en este momento un cambio sustancial na cidadanía onde vemos problemas de saúde mental e de infancia e de mocidade que nos levan a que hoxe teñamos, por exemplo, que estar falando de suicidio e de mocidade. E isto é moi importante e moi relevante a hora de desenvolver o traballo social. E para iso contamos hoxe con 3 persoas que van a facer 3 intervencións de 20 minutos, que vamos a ser estrictos, porque o que pretendemos nesta mesa tamén, que se pretendeu en toda a xornada, é que haxa suficiente debate, colaboración e que haxa interese e participación. Entre os membros da mesa tamén, a ver se somos capaces de ter unha mesa dinámica e logo, por suposto, atendendo as vosas preguntas e as vosas inquedanzas. E para iso vamos a empezar xa rapidamente con Marcos, que ven da Rede de Acompañamento Social e Familiar de Galicia, de Raogal. Marcos é diplomado en Traballo Social pola Universidade de Santiago de Compostela, diplomado en Educación Social pola USC tamén e licenciado en Pedagogía pola mesma universidade. Traballou en varias entidades, como a Asociación Curriculum Vitae, educador da Unidade de Día de Drogodependencias do Concello de Pontevedra, profesor de secundaria na especialidade de Intervención Sociocomunitaria pola Consellería de Educación e desde o ano 2021 forma parte do programa Raogal, que, como vos dixen, a Rede de Acompañamento e Orientación Persoal e Familiar dependente da Consellería de Educación. Vale? En segundo lugar, contamos con Maite Celeiro Mallo, que é educadora social pola Universidade de Santiago. Ven a falarnos do modelo de Caixa Proinfancia, do modelo de intervención e coordinación comunitaria en situacións de pobreza infantil. Temos a honra, nos, na área sanitaria de Vigo, de colaborar desde o ámbito sanitario e con outros ámbitos comunitarios con este proxecto e, francamente, pois nos enfoca de unha maneira distinta ao que é o traballo en común, o que son as redes de coordinación e é fantástico que podamos desenvolver este traballo nun barrio que logo nos vai a contar ela, de recente relativamente creación e que nos está dando moitas pistas de por onde temos que traballar. Maite estudiou en Santiago de Compostela, Educación Social, toda a súa vida laboral que é longa, en Vigo é unha persona de referencia xa no ámbito social desde moito tempo, toda a súa vida laboral, xirou en torno ao traballo con infancia, coordinadora territorial de Caixa Proinfancia da Asociación Arela en Asturias e Cantabria e Galicia. Desde 2016, a actualidade, coordinadora de referente de familias de Caixa Proinfancia Vigo, coordinadora da área de protección e infancia da Asociación Arela, e participou como redactora e consultora en protocolos de infancia da Xunta de Galicia, cláusulas sociais e outros documentos e normativas relacionadas coa materia, é dicir, en este caso, con infancia. E, finalmente, contamos con Beatriz Gómez Gómez, que é traballadora social, traballa no Sergas, é maestrado en Dependencia e Xestión de Servicios Sociais pola Universidade de Coruña, traballa no Servicio de Saúde Mental do Chúo, de Ourense, e colabora como apoio técnico na elaboración do protocolo de prevención e actuación nos ámbitos sanitario e educativo ante a situación de risco suicida infanto-xuvenil. Vainos a falar de un proxecto, do proxecto JAM, e vainos a pôr na pista da situación actual que se está vivindo en relación a suicidio e mocidade, que é un temazo gravísimo e que está a acontecer no noso día a día e o podemos ver desde tamén as áreas de traballo social. Así que, sin máis dilación, Marcos, cando queiras, tes 20 minutos.
Bueno, pues moitas gracias por terme convidado e tamén por poder participar con elas nesta mesa. As dúas, o sea, teño de Maite tamén a coñezo e o programa Jam, bueno, que se está implementando nas escolas e creo que con bastante aceptación e bastante éxito, non? Co cual creo que ten moita relación con das cousas das que imos a falar, vale? Bueno, antes de nada, eu o que vou a facer é simplemente un pouco presentarvos o traballo que levo facendo desde hai 3 anos dentro do que é Raogal, o que nós estamos facendo, quen somos, non? E tamén un pouco, como decía a compañeira, a relación que establecemos moitas veces tamén con outras institucións ou como é o noso xeito de traballar, vale? Ademais, bueno, me gusta especialmente que sea desde ese enfoque de traballo social, vale? Porque me sinto moi cercano, moi próximo a él. Como é isto? Onde está? Non vexo aí o... Presentación. Presentación de diapositivas. Es que non vexo un pimiento desde a diapositiva. Vale, casi que empezo por aquí. Primeiro, contarvos. Cando se fala dunha rede de acompañamento e orientación personal de Galicia, vale? A rede empezou a funcionar no ano 2021 e está financiada pola Unión Europea polos fondos Next Generation, etc. E, en principio, se plantexa como un proxecto piloto que ten unha duración de 3 cursos, é dicir, teóricamente finaliza este curso. Empezou no 2021 e finalizaría agora, neste curso. Sí que se está comentando a posibilidade de que teña certa continuidade. Esos fondos non solamente financiaron unha rede de centros que ahora vos explico un pouco en que consiste, en Galicia, sino tamén a nivel de todo o Estado, non é exclusivo de Galicia. Saliu unha convocatoria nese ano 2021 e se presentaron distintos centros educativos. E esos centros educativos optaron a ter unha, como vos pongo aquí, unha unidade de acompañamento, que vos pongo aí, unidade de acompañamento personal e familiar. É dicir, optaron a poder contar con un profesional que estaba dentro dese centro educativo e que iba a traballar con ese centro educativo, pero tamén con outros centros a contorna. Vale? Entonces, o centro no que eu estou, que é o CIFA Xunqueira, en Pontevedra, optou a esa convocatoria e seleccionou, en este caso, eu me presentei voluntariamente e me colleron, digamos, me seleccionaron para ser unha unidade de acompañamento. Vale? Entonces, a partir de aí, se crearon inicialmente nese primeiro curso sobre, non recordo ben, creo que eran 31 personas, 31 guacos distribuídas ao longo de toda Galicia, hasta que, supostamente, neste ano 2023-24, no curso 23-24, teríamos que ser 51. Pero, finalmente, somos 71. 20 personas máis. O sea, entendo que había fondos suficientes como para poder facelo. Entón, temos en este momento 71 personas que están desenvolvendo este tipo de traballo. Vale? Vos conto un pouquiño. Bueno, aquí, nada, isto é simplemente un pouco, por exemplo, pois eso, nós estamos circunscritos a un centro educativo, o personal é personal da Consellería de Educación, non somos traballadores sociais, en este caso coincide de que eu son un traballador social, pero hai outros compañeros e compañeras que non o son, vale? Que poden ser profesores de cualquier outra especialidade. O único requisito que no seu momento se lles exixía é que tivesen certa formación vinculada un pouco ao ámbito, digamos, das habilidades sociais, algo moi xenérico, inteligencia emocional, poñan algo como moi xenérico. Entón, aí optou xente de todo tipo, de todo tipo de perfis. Isto, por exemplo, en Pontevedra, para que vos fagades unha idea de como no 2021 se empezaron con eses centros educativos e se foron ampliando hasta 2024 para chegar, o sea, son acumulativos, serían acumulativos. Queríamos xa, creo que neste momento en Pontevedra, por exemplo, só son 19 personas traballando en este ámbito. Bueno, un pouco como vos poño aí, máis ou menos estuve falando, as unidades están constituídas por un profesional ou máis. En este caso, por exemplo, nós na cidade de Pontevedra somos 3 en este momento, e estas son as nosas funcións, as que aparecen recollidas no Real Decreto. A medida que iban salindo convocatorias ano a ano, é dicir, ano a ano salen convocatorias e os centros poden volver a optar, non? A medida que iban salindo esas convocatorias, pois iban engadindo algunha función máis. Pero eu creo que estas son as 4 básicas e algunha delas son as que eu lle topo máis sentido. Fixadevos, acompañamento,
motivación, etcétera, pero sobre todo destaco acompañamento, vale? Esa é unha das grandes funcións que eu creo que teñen as UACOs, as unidades de acompañamento. Que a oportunidade, moitas veces nos centros educativos, o que nos atopamos son un departamento de orientación totalmente desbordado, vale, en este momento, e nós sí que temos a posibilidade de facer un acompañamento máis continuado, vale? E aí, por iso destaco sobre todo esa idea de acompañamento. Despois, bueno, a colaboración co departamento de orientación, como vos pon aí, moitas veces tamén hai un acompañamento ao profesional, á propia persona profesional, non, en ese sentido, son profesionais que están moi solos, despois, están como moitas veces contra vento e marea dentro dos centros educativos, están moi sós. Tamén hai un acompañamento, pero tamén hai un pouco buscar recursos, mobilizar, bueno, idear xuntos e xuntas como podemos enfrontar unha determinada situación, non? Traballar coas familias tamén, pero, ollo, nos traballamos dentro do ámbito educativo. Isto é importante, non? É dicir, en ningún momento, aínda que nos coordinamos con servicios sociais, por exemplo, nós non podemos traballar no domicilio, vale? Isto sería unha función que lle corresponde aos servicios sociais de atención primaria, vale? E despois, bueno, colaboración e coordinación con outras entidades, que é como fundamental, vale? Ao final, un pouco o que facemos, que vai a ser parecido tamén a moitas das cosas que comentamos despois, é traballar en coordinación con outros recursos, non? Intentando mobilizar, eso, entre todos e entre todas, os recursos disponibles, vale? Intervimos en centros de primaria, secundaria, bachillerato, formación profesional de grau básico e medio, non en infantil. Vale? E isto tamén o sinalo porque a veces nos chegan demandas nos centros educativos de infantil. Nós non podemos intervir en infantil. Isto é un pouco por un tema de financiamento, non porque non creamos que haxa que intervir. Habría que empezar en infantil, é evidente, pero non podemos intervir en infantil. Vale? Bueno, e un pouco aí na práctica dice colabora cos aumentos de orientación nos estudos do caso e xuntos diseñamos unha intervención, non? Porque moitas veces tamén, sabedes, chegas ao centro e toma, aquí lo tienes, non? O sea, facemos un plan de intervención e empezamos a traballar, vale? Bueno, o tipo de cousas que facemos, o tipo de actividades que se fan, bueno, pois un pouco todo cousas que teñen que ver con isto que vedes aquí, non? Eu destaco sobre todo un pouco o tema de acompañamento, pero moitas veces traballar con recursos da comunidade para intentar xenerar pois actividades que podan ser que podan disfrutar, por exemplo, pois os rapaces e as rapazas, é dicir, bueno, un pouco o que vos pon aquí, traballar en coordinación sobre todo moito a coordinación con saúde mental é fundamental, infanto-xuvenil, o sea, bueno, nesa liña, non? Vale, cando nos traballamos a demanda do Departamento de Orientación. Non é, por exemplo, moitas veces nos chaman de servicios sociais, igual damos información, pero a nos chega a demanda directamente do Departamento de Orientación. E no momento en que nos chega, se valora se é susceptible de ser unha intervención que faga a UACO, vale? E para iso temos unha serie de criterios, que son estes que vedes aquí. Non son... digamos que, bueno, na práctica, realmente, ao final, intentas coller casi todos os que entran pola porta, non sei, pero se houbera moita demanda, o que se faría sería priorizar en función do número, digamos, do grau de número de criterios de prioridade que vedes aquí, vale? Básicamente. Pero, bueno, eu, por exemplo, creo que non, sempre que chegaron, fun collendos, non? A sistemática da intervención un pouco a seguinte, o Departamento de Orientación fai unha demanda de intervención e o que facemos é contactar con ese Departamento de Orientación, como vos pon aí, bueno, pues, para diseñar conxuntamente, ter unha entrevista para diseñar conxuntamente o plan de intervención, vale? Un pouco como vos poño aquí. E a partir de aí, pois, hai posibles vías de acción, ou ben, dice aí, reunión co Departamento de Orientación, entrevistas con familias e alumnado e despois, pois eso, os seguintes contactos e reunións como para facer o seguimento, non? A ver, basicamente, sempre se intenta priorizar unha intervención de tipo indirecto, non? Por exemplo, non sempre traballamos co alumnado, moitas veces traballamos máis ben coa familia ou traballamos incluso co equipo educativo, pero non sempre se busca o alumnado como objetivo, porque a veces incluso somos
un exército de personas intervindo, ¿no? Entonces, bueno, eso, intentamos como que a intervención sexa a menos invasiva, ¿no? Posible. Esto, por exemplo, que vedes aquí sería un modelo de derivación, ¿no? Cuando un departamento de orientación solicita a nosa intervención, cubre este papel, ¿vale? Que tipo de situacións se poden dar? Por que poden demandar a nosa intervención? Pois é un pouco o que vedes aí. Vale, non sei se o ledes, pero se non vos lo leo. Situacións de vulnerabilidade sociofamiliar. E o que máis nos atopamos? Vale? Personas un pouco, por eso, familias que non con falta de recursos e con distintas carencias a ese nivel, non? Despois, o tema do absentismo é outra das demandas máis habituais, o sea, rapaces e rapaces absentistas, sobre todo de 14, 15 anos, primeiro da ESO, soe ser. Accións contrarias á convivencia tamén é outro moi habitual, conduta disruptiva. Esos serían os tres dos que eu, por exemplo, cos que eu traballo serían os tres máis habituales. Vale? E despois, moitos a raíz de estos se derivan, pois eso, desconexión da escola, desfase curricular, es decir, rapaces que están como xa moi desconectados do sistema, ¿no? Do sistema educativo. E aí un pouco o noso traballo é procurar precisamente que esas persoas pois eso, non abandonen o sistema educativo cando ven un tema de absentismo ou mellorar a convivencia ou a integración do rapaz, a inclusión dentro do centro educativo, vale, da escola. Se cubre este formulario, hai unha das, sempre se analizan, como vedes aquí, primeiro, as medidas que o centro levou a cabo, é dicir, antes de que faga unha intervención que supostamente moi especializada, como pode ser a nosa, supostamente ten que haber un análise das medidas de atención á diversidade que se tomaron, tanto ordinarias como extraordinarias, ¿no? As medidas ordinarias, un pouco para situarvos, as que non estades en educación, serían todas aquelas que non afectan o currículum, o sea, que poden ser a nivel organizativo, a nivel metodoloxía, poden ser moitas veces, bueno, pois probaches a facer esta metodoloxía dentro da aula, probaches a cambiar, a facer unhos agrupamentos diferentes, ¿no? Primeiro intentamos como solucionar, digamos, intentar que a cousa se solucione dentro dos propios recursos que ten o sistema. E se non é cando despois vamos hacia fora, e aí sí que entra máis a nosa función de intentar mobilizar outros recursos da comunidade, non? Vemos tanto as medidas ordinarias como as medidas extraordinarias. Pois, por exemplo, se hai que facer unha adaptación curricular, se fixeron esas adaptacións, se están levando a cabo, por exemplo, etc. Un pouco con o que vedes aquí. E dentro da solicitude, e outra das cousas que eu considero máis importante é un punto final que é concreción da demanda. É dicir, que queres exactamente, non? Porque moitas veces o que nos atopamos é unha demanda moi xenérica. Quero asesoramiento. Entonces, sí que intentamos facer moito fincapé en que a demanda que ven desde o Departamento de Orientación sexa o máis clara posible, ou senón nas primeiras entrevistas intentamos clarificar cual é a demanda, vale? E a partir de aí empezamos a traballar, ¿no? Es decir, facendo as reunións e as entrevistas, pois eso, con familias, etc. E así a grandes rasgos isto sería o que nos facemos, vale? Logo falamos. Vale, gracias. Bueno, como vedes, están moi ben aleccionados, 20 minutos, ainda nos sobraron 2. Pero ahora chego eu e xa vou a incumplir o tema. Eu creo que viron cosas moi interesantes para despois comentar, non? A estabilidade, eso de que sea unha vez un ano sí ou ano non se sabe. Si son demandas de carácter social, pois eu cada día teño máis claro que fai falta e é unha estrategia do colexio o traballo social no eido educativo. E creo que vai a salir moito de que falar aquí, sin menospreciar ni moito menos e sabendo que facedes un traballo importante, non moi importante. Pois, cando queiras. Hola, boa tarde. Non sei como levades a estas horas, pero, bueno, intentaremos dinamizar un pouquiño. Bueno, eu chamome Maite, traballo na Asociación Arela, entón sí que me gustaba facer unha pequena pincelada solamente, porque como traballamos en toda Galicia, eu entendo que moitas e moitos de vos igual nos coñecedes, porque, bueno, levamos 27 anos de camiño, pero, bueno, un pouco, pois, facer así un panorama, no? De, bueno, nos comenzamos con servicios de casas de familia, pisos de acollida que se coñecen habitualmente, eso foi o noso comenzo, e a día de hoxe, pois, temos diferentes proxectos diversificados, tanto de prevención como de intervención, nas 4 provincias, vale? Entón, casas de familia temos nas 4 provincias, centros de atención de día temos tanto en Santiago como en Valdeorras,
CIEMAS, servicios de centros de intervención educativa en medio aberto para adolescentes que teñen medidas judiciais, os levamos en toda a provincia de Pontevedra, tanto Pontevedra como Vigo, pero logo acudimos a todos os concellos. O programa 1418, que é un programa de sensibilización a todos os adolescentes e de achegarlle a lei do menor, porque é algo que non coñecen e se sorprenden logo cando pasan cousas, pois o intentamos levar a todos os institutos que poidamos cada curso e temos aí un convenio establecido coa Fundación Barrié para elo. Logo temos o programa convive.com, que é un programa que facemos captación e formación de familias que queiran acoller a adolescentes que teñen medidas judiciais de convivencia en familia ou centro educativo. E entonces acompañamos a estas familias no antes e durante o acollemento. Dende hai 2 anos comenzamos co proxecto de espacios de preservación familiar que atendemos na comarca de Barbanza, na comarca de Salnés e na comarca de Ferrolterra dende este ano, dende hai 2-3 meses escasos, Ferrolterra. Bueno, isto como parte da memoria do ano pasado. O ano pasado fixemos un proxecto de pobreza infantil moi grande, moi amplio, que se chamaba Proxecto FAIN, que nos o levamos directamente en Santiago e en Vigo. Foi un proxecto piloto enmarcado nos Next Generation tamén, pero con unha duración dun ano. Entonces, bueno, foi moi interesante, pero moi corto. E logo está o programa Caixa por Infancia, que é do que vos veño a falar eu hoxe, onde eu adico a miña labor nos últimos 8 anos. Directamente eu o levo en Vigo, pero tamén fago a coordinación territorial do programa, tanto en Galicia como en Asturias, vale? Entonces, antes de presentarvos o modelo, eu quería dividir estos 20 minutos en 10 e 10, e a ver se son capaz de cumplilo, porque me parece que o primeiro que teño que facer é visibilizar a pobreza infantil. Aquí estamos un montón de profesionais que estades no día a día acompañando a moitas persoas que van polos centros de saúde, polos hospitais, polas distintas unidades, e moitas veces se aprecian síntomas, pero non se elevan, non se comunican e entonces a pobreza sigue sendo invisible, e invisible sobre todo nos nenos, nas nenas e nos adolescentes, con todo o traumático que vivir a día de hoxe no século XXI unha situación de pobreza de toda a túa infancia, non? Entonces, eu primeiro vos poño aquí uns datos relacionados con saúde mental a nivel de Arela en xeral. O ano pasado atendimos 1.233 nenos, nenas e adolescentes en todo Galicia e entre o 38% e o 51%, dependendo dos proxectos, estaban sendo atendidos por psicólogo, psiquiatra ou ambas atencións, vale? Que creo que é un dato moi significativo. Como decía pola mañá o compañeiro de Coruña, pois estamos nun aumento exponencial, non? Que se asocia co confinamento e eu creo que ahora mismo non se pode botar a culpa ao confinamento aínda e que ten múltiples casuísticas. Para poñer un exemplo concreto, pois no servicio de casas de familia, que é onde temos os nenos, nenas e adolescentes que viven situacións de abandono, desprotección, abuso sexual, etcétera, etcétera, o 48% dos nenos e nenas atendidos presentan dificultades na súa saúde mental e, polo tanto, precisan dunha atención profesional. No programa Caixa por Infancia, que é o programa de pobreza infantil, en Vigo, o dato que eu teño recollido, o 39% dos nenos e nenas e adolescentes que estamos atendendo a día de hoxe presentan dificultades na súa saúde mental e están acudindo a algunha intervención. Vale, entonces, un pouco para visibilizar bueno, polo formato non sei, da igual, non pasa nada. Para visibilizar algún aspecto de infancia en situación de pobreza e saúde mental, pois o que decíamos, na infancia e na adolescencia aumentaron moito as necesidades de atención. Nos nenos e nenas en situación de pobreza hai un impacto maior. Vivir en situación de pobreza non implica ter un problema de saúde mental, pero sí que hai unha maior probabilidade de telo. Hai un estudio de CIS pospandemia que confirma que as persoas en situación de pobreza que se sentiron deprimidas, en esperanza, con maiores dificultades para restablecer a súa vida e xerar de novo conexións, foron o doble, 34,7% indica o CIS, das persoas que estaban nunha situación máis favorecedora. Nos os anos seguintes
O sea, o ano seguinte á situación de pandemia, houve con moitas familias que nós directamente tivemos que acompañar para facer o proceso de volver ao cole. Hai rapaces que volveron ao cole en outubro, que volveron ao cole en novembro, e estaban vivindo na súa casa ou na súa habitación cunhas malas condicións de habitabilidade ou pésimas durante 6 meses. Vale? O que pode implicar todo isto. Un dos factores principais da detención tardía do estado de saúde mental dos nenos e nenas e adolescentes en situación de pobreza é a invisibilidade da mesma. Porque, claro, ao mellor, pois dentro dun centro educativo, pois se hai un rapaz que ten diagnosticado X ou que mostra unha conducta disruptiva tal, pois, lóxicamente, pois é o que máis chama a atención e o que se intenta atender, non? Entendo que o mismo que pode pasar polas vosas consultas e demais. Pero cando hai un rapaz que está vivindo en situación de pobreza, sabes, se non nos quedamos nese tema, non? Ou non un rapaz que non trae a merenda durante non sei canto tempo, ten os tenis rotos e non sei que, pero chamamos a nai e lle decimos e tal, pero non nos chama a atención isto para poder trasladalo pois a outros profesionais e traballar dunha forma coordinada e en rede. Vale. A situación socioeconómica, polo tanto, na que medra un neno ou unha nena determina claramente a súa saúde física e mental. É unha conclusión dun informe de Pérez Tarrés que sacaron no 2021 que relaciona a pobreza infantil e saúde física e mental. Polo tanto, cando a pobreza se instala, o seu efecto é completamente integral na vida dos nenos e nenas e das familias. Polo tanto, é algo sistémico e, polo tanto, necesita unha abordaxe sistémica. Ocasiona directamente un estrés vital constante para todos os membros da familia, pero cando eres neno, nena ou adolescente e o teu cerebro estáse formando, o estrés crónico xera sustancias tóxicas que afectan directamente no neurodesenvolvemento, no desenvolvemento cognitivo, na memoria, na linguaxe. Este estrés vital tamén condiciona a moitos adultos o seu día a día e, polo tanto, tamén a súa parentalidade. De forma que os nenos, nenas e adolescentes non reciben os estímulos aceitados para o seu desenvolvemento. Non teñen a disponibilidade emocional dos seus pais e nais que precisan, coherencia nos coidados, empatía, amor. Estes factores condicionan completamente o equilibrio afectivo e mental. Expertos en crianza e neuropsiquiatría, como Barudi, como Riugi, recalcan que tan importante como a alimentación é a nutrición emocional. Os nenos que viven en situación de pobreza teñen escasez nas dúas, na alimentación física e na emocional. Polo tanto, a mí me gusta moito esta frase dun conto de Jorge Bucay que pode inspirar a mente de cada un dos nenos e nenas que viven en situación de pobreza. Esta frase di: todavía tiene grabado en su memoria la impotencia que sintió después de nacer. Y lo peor de todo es que no ha vuelto a cuestionar este recuerdo. Jamás ha vuelto a poner a prueba su fuerza. Está tan resignado y se siente tan impotente que ya ni se lo plantea. Entonces, a comunidade, a sociedade e os profesionais que traballamos no ámbito social e os profesionais que traballamos en educación, os profesionais que traballamos en saúde, temos, creo, a obriga de formar comunidade, detectar e poder acompañar para intentar que España deixe de ser o segundo país pola cola en datos de pobreza infantil. Solamente nos supera Rumanía a nivel europeo. Algúnas claves para poder promover isto. Vale, por unha banda, o que estábamos falando, nos lo contaba moi ben esta mañán Rocío, no que nos expoñía de Extremadura, na súa experiencia, no? Unha mirada e acción comunitaria pode ser clave para a detección, apoio, intervención e acompañamento da infancia e adolescencia en situación de pobreza e, por tanto, poder ser nós os seus andamios para alcanzar mellores oportunidades. Os recursos de carácter comunitario, relacional, social e cultural que poidan integrar os nenos, nenas e adolescentes en situación de pobreza son os que poden ter un papel amortiguador, non solamente as axudas económicas que reciben os seus pais. Esas son políticas de pobreza que están obsoletas a día de hoxe. É importante, porque as necesidades básicas hai que cubrilas, pero é necesario facer unha política integral que dote de recursos compensatorios a toda a infancia e que acompañe os seus papás e mamás aos adultos. Ese papel amortiguador fará unha defensa e resistencia frente aos factores de risco que podan desembocar nunha enfermidade de saúde mental. O acompañamento ás familias e o seu empoderamento
formación parental, integración sociolaboral, sentirse libres de presuicios e culpabilidade, sobre todo nos entornos nos que viven, nos barrios nos que viven, onde son coñecidos, fomentan a capacidade de recuperación e afrontamento da situación. Polo tanto, os programas integrais contra a pobreza infantil axudan a reducir as disparidades no desenvolvemento cerebral e a aparición de síntomas de saúde mental nos nenos, nenas e adolescentes. Por outra banda, permiten apoiar as familias, atendendo así de forma sistémica a situación. Polo tanto, eu vos presento un programa que me apasiona, no que traballo, o que dedico ahora mismo a miña vida laboral e que creo que pode ser un modelo que pode interpelar, onde todos os profesionais do ámbito sanitario que participades, está por aquí Nieves, de Lugo, Arancha, de Pontevedra, as miñas compis Cris Pereiro e Agustina en Vigo. Bueno, entonces creo que, logo se queren tamén poden comentar o que consideren, pero creo que é unha gozada poder contar con todas vos, sabendo o estrés que tendes e as dificultades que hai no servicio sanitario. Caixa Proinfancia é un programa dirixido á infancia e adolescencia en situación de pobreza infantil, co fin de garantir o acceso a oportunidades para promover o seu desenvolvemento e o das súas familias, co obxectivo de romper o círculo de pobreza hereditaria. Caixa Proinfancia ten un modelo moi claro, é un modelo de rede. Eu levo 29 anos currando e sempre digo o mesmo. Eu hai 8 anos descubrín o que é traballar en rede. E toda a miña vida traballei con outras persoas, outros asientes de diferentes ámbitos e demais. Pero unha cousa é traballar en coordinación e outra cousa é traballar en rede. Son cousas moi diferentes. Dentro deste modelo de intervención sociocomunitaria, hai un ámbito socioeducativo, sociosanitario, onde estades vos, incluída sociofamiliar, sociolaboral, e a intervención que se fai a través dos planes de traballo é a través, tamén toca a área educativa, promoción da saúde, área familiar, social e laboral. É un programa financiado e seguido por Fundación La Caixa, vale? Fundación La Caixa é o único financiador deste programa en toda España e Portugal. Vale. O modelo de traballo de Caixa Proinfancia, vou ir un pouco máis rápido porque creo que vou mal de tempo, entonces, 5 minutos. Vale. Entonces, voume pasar aquí e logo se iso vou para atrás. Vale, o modelo de traballo de Caixa Proinfancia é un modelo, como vos decía, de traballo en rede. Entonces, o primeiro que se configura é unha mesa técnica. Esa mesa técnica o programa Caixa Proinfancia está territorializado nunha zona de cada cidade. En Galicia estamos nas 7 cidades, pero non atendemos a población de toda a cidade. Atendemos a población dun barrio concreto ou dunha zona concreta. Ese barrio foi seleccionado nos seus inicios por Fundación La Caixa e o Concello, porque se supón que é o barrio que ten o índice de pobreza máis alto desa cidade. Vale? Por exemplo, en Lugo está na Milagrosa, en Vigo está en Ribera Tienza Calvario, en Ourense está en Covadonga e no 21, vale? E así en cada unha das cidades. Vale. Entonces, se configura unha mesa técnica. Nesa mesa técnica forman parte as orientadoras dos colexios desa zona, a traballadora social do centro de saúde. No noso caso, por exemplo, en Vigo, forma parte a traballadora social do Centro de Saúde e a traballadora social do ámbito de infancia do Hospital Álvaro Cunqueiro. As traballadoras sociais do Concello, dos concellos. E logo, as entidades sociais que formamos parte. Vale? Esta mesa técnica é onde se deciden as altas, onde se elevan as altas, as familias que se van a dar de alta no programa, as baixas, e se fai o seguimento durante o curso destas situacións. Vale? Entón, é unha gozada sentarse nunha mesa todos estes ámbitos e traballar todos cara a un obxectivo común. Vale? Ben, o programa establece un plan de traballo e o programa Caixa Proinfancia ofrece todos estes servicios que vedes aí. Vale, para a xente de atrás que igual non o vedes, hai servicios de reforzo educativo, vale, que dentro de eses están grupos de reforzo educativo, logopedia, psicomotricidade,
e hai algunha tarxeta de equipamento escolar. As tarxetas son as mínimas, é o que menos damos, pero cando se ve unha necesidade moi evidente e se comparte cos servicios sociais e non hai outra forma de conseguir ese medio económico, pois sí que se poden dotar dende o programa. Hai un servicio de lecer e tempo libre onde facemos actividades durante todo o curso que lle chamamos centros abertos para todas as idades e logo colonias urbanas e campamentos en épocas vacacionais. Hai un servicio de atención psicoterapéutica onde se fai terapia individual, familiar e logo tamén talleres terapéuticos grupais. Pola mañán a compañeira de Ribeira falaba do poder do grupo. En Caixa Proinfancia hai moitos servicios grupais que son moi poderosos, aparte de que crean rede social, rede de apoio social. Moitas das nosas familias están moi solas, son migrantes, acaban de chegar, etcétera, etcétera, e é unha canle moi boa para sentirse acompañadas. Logo, temos soporte educativo familiar. Aparte do acompañamento que lle facemos ás familias individualizado, hai talleres grupais, tanto talleres educativos familiares para familias que teñen fillos de 6 a 12 anos, centro materno-infantil para familias de nova crianza que teñen bebés de 0 a 3, como grupos tamén de mulleres que sufriron violencia de xénero, e entonces hai un taller grupal de empoderamento da muller e ao que acuden cos seus fillos e fillas, e os nenos e nenas se fai un programa de inteligencia e educación emocional. E logo hai unhas tarxetas concretas para alimentación e higiene infantil e gafas. Todo isto complementado con promoción da saúde, que é un área transversal que está no programa, e obxectivos complementarios que se traballan con outros programas de outras entidades a nivel de emprego, a asesoría xurídica para mellorar a situación administrativa das persoas, vivenda, etcétera, etcétera. Esta descripción da Mesa Técnica de Vigo para que virades aí todas as persoas que formamos un pouco parte da mesa. Está todo desconfigurado isto, non sei por qué. Estos todos servicios os facemos entre diferentes entidades sociais que estamos traballando no territorio. Aquí vos poño un exemplo das entidades sociais que estamos en Vigo, por exemplo, pero en todas en Lugo, en Pontevedra, en Ferrol, en tal, as entidades sociais que están no territorio comparten estos servicios e os levamos a cabo. Está un pouco o escenario de Galicia, 7 redes, 27 entidades sociais implicadas, aí están as 7 cidades. Dende 2016 ata ahora, que foi cando empezou o programa, atendimos a 1.554 nenos, nenas e adolescentes e 951 familias. E estas son un pouco conclusións que vos quería contar, pero creo que non me dá tempo. Sí, pois son conclusións que fixemos dun traballo, fixemos uns focus group con familias, con profesionais e cos nenos, nenas e adolescentes e se foron extraíndo diferentes conclusións. Eu puxen aí en azul as que teñen que ver máis co tema sanitario, porque creo que son as que vos poden interesar máis. Entón, valórase positivamente a mellora na atención, coidados, saúde física e mental, apoio nas tramitacións, cambios na situación legal, potenciando a súa mellora persoal, autonomía e empoderamento, tanto das familias como dos nenos, nenas e adolescentes. Todas as persoas que asistiron a atención terapéutica refiren mellora na súa situación persoal, familiar, escolar e ou social, agradecen a periodicidade e a atención inmediata. A boa coordinación e implicación dos profesionais de mesa técnica procuran a atención integral das familias e dos nenos, nenas e adolescentes de forma que se sinten apoiados en todos os ámbitos, máis alá das axudas e servicios de Caixa Proinfancia. A coordinación coas traballadoras sociais de saúde e de servicios sociais, que pola mañán alguén apuntaba que sei que tedes a veces os vosos máis e os vosos menos, pero eu creo que no momento que este asunto, nesa reunión, aparte a mí me encanta, por exemplo, cando veñen a Vigo e tal, e logo Cris se queda, e entón, mira, vamos a despachar tal, sabes, e logo, fora da reunión, pois se traballan outros temas, non? Procura unha atención consensuada e unha maior atención coas familias. Logo, aí son frases que escribiron algúns nenos e algunhas familias a maiores, e leo así un par delas que teñen que ver un pouco. Os meus fillos teñen xa atención sanitaria gracias ao apoio de Caixa Proinfancia e a traballadora social do centro de saúde. Familia con 4 fillos. Estar acompañada durante a miña estancia no hospital gracias a la trabajadora social del hospital e a Caixa Proinfancia. Bueno, e se acorto, e logo si eso, pois falamos.
É unha pena que teñamos tempo limitado, pero logo vamos a ter máis tempo para poder concretar cousas. Bueno, eu creo que salieron cousas importantes. O tema da invisibilidade pareceme importantísimo. Me lembro así rapidamente, cando foi a pandemia, que parece que antes da pandemia vivíamos nunha especie de limbo fantástico, non? E de repente da pandemia parece que é a disculpa de todo. Cando foi a pandemia e o estado de alarma, de repente apareceron todas as persoas que vivían en situación de rúa na calle, e problemas de saúde mental e de adiccións, e de repente encheron os servicios de urgencias e a xente, os médicos, decían, pero onde saliu toda esta gente? Esta gente onde estaba antes? Esta gente antes era invisible. Estaba na rúa, pero non a veías. Cando non pudo estar na rúa, chegou aos servicios de urgencias, non? E estamos falando de nenos pobres que viven en familias pobres. Por lo tanto, estamos falando de inclusión social e de pobreza de familias. Isto é moi importante. E logo falaremos desto, vale? Ben, ten a palabra Bea. Veña. Vale, pois moitas gracias, ao comité por invitarme a falar deste programa innovador, en Galicia e en España, de prevención do suicidio. Entón, antes de falar do programa en sí, quería facervos como unhas pinceladas un pouco sobre a situación. Espera un segundo. Vale. Espera. Sí, no, perdón, é que pensei que era outra presentación. Isto é un pouco para que se vexa, a demanda que en diferentes institutos aos que se van e nas consultas se atopa en relación aos proxenitores. Temos outra tamén de demandas dos profesores cando se fan charlas deste tipo para o profesorado. Demandas que non teñan que ser explícitas. Hai os adolescentes non che chegan a consulta dicindo moitas veces que teñen depresión, que se queren suicidar ou así. Que destacaría desto? No tema dos proxenitores, a confusión, falta de tempo, dificultade de comprensión, démoslle todo, que se escoita moito. Son o seu mellor amigo, dificultade a hora de poñer límites, porque se quero ser o meu mellor amigo do meu fillo ou da miña filla, os amigos é difícil poñerlles límites. Entón, buscamos solucións profesionais, como quero ser o mellor amigo do meu fillo, pois vou ao psicólogo ou psiquiatra para que sexa el quen solucione o problema. Ou a adolescencia, que é isto da adolescencia? Houve un cambio na subxetividade, no modelo social. Antes a adolescencia era unha etapa de transición pola que se pasaba. Agora, incluso para os adultos, a adolescencia é como a etapa de referencia. Todos queremos ser adolescentes, e iso ven parello coa inmediatez, a inconformidade, o hedonismo, e todo ven servindo o consumo tamén. Por parte dos adolescentes, cal é a situación? Pois intentos de suicidio, autolesión, ansiedade, depresión, estrés académico, falta de tempo, exceso de actividades, uso patolóxico de internet, consumo de sustancias, violencia, etc. Isto un pouco é a situación que se ve. Cal é a resposta da sociedade ante esta situación? Non me gusta este formato de meses. Aquí preguntaríamos en plan de que pensades, podríamos estar unha hora ou hora e media así. A resposta da sociedade ven sendo un pouco isto. Just do it, persigue tus sueños, ellos saben el camino, impossible is nothing, os likes, para ter likes, moitos likes non te pode salir do rego, senón... Ou Barbie pode ser lo que quiera ser. Que pasa? Isto é o que vende a sociedade por unha parte. Por outra parte, a adolescencia tamén se lle dice, a adolescencia a xente nova en xeral, que van vivir peor que os seus pais, que o ascensor social parou, entón estanlle vendendo, por unha parte, estánselle vendendo unha fantasía, uns ideais que a hora da verdade non son posibles, prométeselles todo e ao final non é eso que hai. Entón, eso xeralles unha situación de vulnerabilidade extrema ante o fracaso.
sobre todo pois, se non se hai costumbre de tolerancia a frustración, etc. E aí, cando o futuro é incerto, quédanos o agora. E se o agora é doloroso, porque nos rexeitan, porque nos acosan, polo tema que sexa, cando pode comezar a ideación suicida ou condutas de risco. Quería comentarvos un pouco respecto á ideación suicida. Isto é como un nudo borromeo que aos psicoanalistas lle gusta moito. Son 3 anéis que se sacas un, desfaise o nudo. Entonces, o primeiro anel, que se ve un pouco como mal, non sei por que, desaparece, o de que é a dor psicolóxica, de calquera tipo, porque as miñas amigas me rexeitan, porque hai violencia de calquera tipo, porque non me correspondo cos ideais que me fixen. Isto solo non xera risco de suicidio, salvo se non vai acompañado do segundo componente, que sería a falta de pertenza. Se eu teño un grupo en casa, me dan apoio, ou se teño un grupo de pares, de iguais, me dan apoio, ou preferiblemente, se teño un grupo en casa que me dá apoio e un grupo de pares que me dan apoio, inda que teña dor psicolóxica, vou poder soster a dor psicolóxica. Se teño dor psicolóxica e non teño grupo de pares que me dé apoio e non teño grupo en casa que me dé apoio, temos un problema. Pero, ainda así, faltaría o terceiro componente, que sería a capacidade adquirida. A capacidade adquirida é, normalmente, en xeral, o suicidio é un proceso, non acontece de golpe, non? Entón, hai que, de alguna forma, perderlle o medo a dor física, buscar en internet, as autolesións sí que son indicativos, e os intentos de suicidio previos sí que aumentan moito o risco de suicidio. Vale. Ante esta situación, polo medio chegou a pandemia, que fixo como abrollar todo o tema da saúde mental, ou polo menos parte do tema da saúde mental. Porque se está vendo que as autolesións, os intentos de suicidio cada vez nas sociedades son máis prevalentes en poboación infanto-xuvenil. Os nenos, as nenas e os adolescentes, igual que a maioría das persoas adultas, non fan este tipo de conductas buscando propiamente a morte. O que buscan é deixar de sufrir, deixar de vivir esa situación de dor psicolóxica que están vivindo. Ben, isto era como un pouco así para contextualizar. Os adolescentes e as adolescentes onde pasan o maior tempo, unha gran parte do seu tempo é nos centros educativos, e por eso desde a OMS incluso se valora como as intervencións educativas como as máis apropiadas para intentar reducir o risco de suicidio. En 2015 levouse a cabo este estudio multicéntrico aleatorizado con 18 países da Unión Europea e un total de 11.100 alumnos, onde valoraban 3 estrategias diferentes de intervención para reducir o risco de suicidio en entornos educativos. E tiñan un grupo de control. Unha das estrategias era formar a adultos, como a profesores neste caso, para detectar sintomatoloxía ou indicadores de situacións de risco, asesorar, acompañar un pouco, derivar a saúde mental se facía falta. O outro era como un cribado universal de mandar a consultas e testar a todos os adolescentes. E o último, como a terceira pola do estudio era o IAM, o programa do que vamos a falar despois. Todos reduciron algo o suicidio, porque se fixo un pretest antes de levar a cabo o estudio e un ano despois volveuse a pasar o test. Das 3 polas que se estudiaban, a única que reduciu a metade os intentos de suicidio e os casos de ideación de depresión e de ideación, grave, eso a metade, o 30% dos casos de depresión e que se corroborou que incrementaba o apoio entre iguais e a solidaridade no grupo é o IAM.
O llamo que facía é xuntar a un grupo de adolescentes para que debatan durante 50 minutos en 5 sesións sobre saúde mental. Está avalado pola OMS na guía de 2021 que sacou como de boas prácticas e por Save the Children. E un pouco con estas credenciais chegou o IAM a Galicia en 2022, que se actualizou o protocolo de prevención e actuación de risco suicida. Neste protocolo incluíronse como dúas novidades respecto aos anteriores: a vía rápida de derivación á saúde mental e o IAM. Poño aquí o de non podemos evitar as ondas, aprendamos a surfealas, unha, porque é un pouco o espírito do protocolo, por eso a táboa de surfe a rapaza, porque nin o protocolo nin o IAM van a evitar as fontes do estrés. O sea, as situacións complicadas, malestares vanse dar, sexamos adolescentes, adultos ou en calquera momento. Do que se trata é de intentar ter as ferramentas para sobrelevalo. Entón, por eso, símil de as situacións difíciles vanse dar, son como as ondas do mar, están aí. O que intentamos é ensinarlles aos adolescentes a surfealas. Entón, como vos dicía, o IAM significa Youth Aware of Mental Health, Xuventude Consciente da Saúde Mental. É un programa escolar dirixido á mocidade entre 13 e 17 anos, no que aprenden e debaten sobre saúde mental. O IAM invita a reflexionar sobre diferentes enfoques, sobre os sentimentos de cada un e diferentes formas de resolvelos. No IAM están dous adultos na aula co rapaces, un instructor e un axudante. O que se lles dice é que, explícaselles que non é unha clase normal, de feito non sei se se distingue moito na foto, a disposición é sempre en círculo para que todo o mundo se vexa a cara. Inténtaselles transmitir que é un espacio seguro no que poden falar de calquera cousa que lles xere malestar, desde rupturas de parella, problemas en casa, calquer tema que a un adolescente ou unha adolescente lle poida preocupar. Todo o que digan é válido, non hai respostas correctas nin incorrectas, valídaselle todo o que dicen. Interesa moito que se vexan diferentes enfoques, diferentes perspectivas, como poderían actuar na mesma situación desde posicións diferentes e recursos de búsqueda de axuda. O IAM son 5 sesións divididas en 3 semanas. Na primeira semana faise a sesión 1 e a 2, na seguinte a 3 e a 4, na terceira semana a quinta sesión. Na primeira sesión explícaselles un pouco con a presentación con diapositivas de que vai o programa, fanse como uns acordos con eles, pois o espacio seguro, acordas por respetar os turnos de palabra, que fale unha un tempo, o tema da confidencialidade. Dicímoslle, obviamente, se queremos que sexa un espacio seguro, o da confidencialidade, eso é un pequeno detalle importante. Entón, explicámoslle que calquera cousa que nos digan non vai salir da aula, o que pasa no IAM queda no IAM. A eles tamén lles pedimos que non graven nin que non conten nada do que se fala, aínda que non son estrictamente temas personais, pero que non conten fora do IAM. Explicámoslle que só rompemos a confidencialidade se detectamos algunha situación que sí, que pode haber malestar, risco de suicidio ou tentativas previas ou o que sexa, algunha verbalización que fagan, que nese caso sí, que lles pedimos falar con alguén adulto, orientador normalmente neses casos, sempre falando antes que a persona. Entón, son acordos como que se consensúan entre eles, aquí estou contando rápido, pero isto que, veña, pois vamos a consensuar acordos, que vos parece, que tal, acaba, en todos os grupos sale o mismo, como cando faz moitas veces no grupo sale o de confidencialidade, respetar os turnos, tal. Na segunda sesión, fanselles como, na primeira tamén se colocan os pósters como que resumen o programa, que están todo o tempo que dura o programa na aula, e se lles dá un libriño tamén como resumen de síntomas de estrés, situacións que xeran estrés, como facer, e
e aquí me parece o máis relevante para enlazar co comunitario que dicíamos, un listado de asociacións e de recursos locais. Este curso se fixo en todos os sitios onde se levou a cabo o IAM, recursos de todo tipo, o sea, de saúde, infantís, asociacións juvenís, ecoloxistas, feministas, deportivas, de todo o territorio que tuvera así na contorna, para que puderan saber que aí, que eso, que non é só recibir axuda no psiquiatra ou no psicólogo, senón que hai outros xeitos que tamén poden axudarlles. Na segunda sesión faiselles como un exercicio de dilemas a través dunhas tarxetas. Son as tarxetas estándar, onde se lle poñen diferentes situacións e 3 preguntas, como que farían, como se sentirían, que farían e cuáles serían as consecuencias, para que debatan en pequenos grupos. Non hai respostas, non hai, nin teñen que poñerse de acordo, nin hai unha solución, porque obviamente hai cousas que nin a mesma solución vale para todo o mundo, e nin todas as problemáticas a veces tamén teñen solución. Entón, hai tarxetas tipo que salen sempre nos grupos de estás en el parque con tus amigos e empiezan a pasarse un porro e te animan para que lo pases. Entón, bueno, debaten. A mí é a parte que me parece que máis interesante, os debates que se fan entre eles, porque incluso o instructor, a instructora facilita os debates, pero non intervén. O sea, de feito, temos como un papel neutral que é bastante complicado de manter acostumbrados como a dirixir así. Entón, das tarxetas de dilema, pois eso, devolverlles ao resto do grupo e que pensades, que faríades, que así. Na terceira e na cuarta sesión se fala de situacións de estrés, de crise, de depresión e de ideación suicida a través de roleplays, de escenificacións. Si tuverades que arriscarvos a dicirme pois o típico roleplay que fan en situación de estrés, o sea, si vos poñedes na pel dun adolescente da ESO, terceiro da ESO, situación que xere estrés, exámenes, dicíades por aí, non? É mallao. En todos os grupos que se fan o tema dos exámenes, os que sacan boas notas por la presión de sacar boas notas e os que sacan malas notas por la bronca que lles vai caer en casa por suspender. Pero sale en todos os grupos o tema do estrés. Un pouco ca mesma dinámica de que se sintan eles como farían en unha situación que non é real, ou seja, que proben e que xoguen literalmente con diferentes papeles, diferentes personaxes e diferentes formas de axudar aos compañeiros. E na última sesión o que se fai é como un resumo colectivo do tratado no programa, e trátanse tamén temas dinámicos como de emocionais, dinámica interna de grupo. Vale. Este ano formámonos 20 instructores e instructoras co equipo sueco, porque o IAM está como patentado polo Instituto de Karolinska, entón tuveron que vir parte do equipo a facernos a formación específica intensiva para os instructores, e formamos os instructores que é personal da Consellería de Educación, orientadores, e de Sanidade, psiquiatras, psicólogos e traballadores sociais. E formamos a residentes de psiquiatría, de psicoloxía, de enfermería, de saúde mental, para ser os axudantes. Como o programa se fixo en 2015 en Suecia, a situación cambiou, Suecia non é Galicia, e pasou moito tempo, quixemos que este primeiro curso facer un estudio clínico tamén para verificar se o programa obtén resultados comparables en Galicia aos que obtuvo en Suecia, ou se reducir a metade os intentos de suicidio, 30% de depresión, así. Entón, este curso fíxose en 78 centros, en 4.000 alumnos máis ou menos, 40 de intervención e 38 de control, o programa. Nos de control simplemente pasan uns test, eses que vedes, bueno, aí ao principio, antes debe empezar a intervención do IAM. Nos de intervención, se lles fai a intervención que estamos agora acabando casi
as intervencións e despois, dentro dun ano, se lle volve pasar o test para ver as diferencias. Te quedan 30 segundos. Acabo con isto, acabo con esta diapositiva de non se pode loita para vencer o mal, senón para que non triunfe porque me gusta, porque eu entendo que é imposible erradicar o suicidio, que sempre o vai haber, pero creo que deberíamos loitar por minimizalo, por minimizar os malestares, por minimizar as situacións complicadas, as situacións de depresión, ou situacións que poidan levar a mocidade a ter conductas suicidas, darlles estrategias para buscar apoio, inda que sexa unha batalla desigual, pero hai que loitala. Nada máis, gracias. Moitas gracias, Bea. Ben, eu antes de dar o paso ao público para poder, aos compañeiros, para poder aportar as súas opinións, a min gustaríame facervos unha pregunta a cada un de 1 minuto de resposta. Cales son 30 segundos para decir as debilidades dos vosos proxectos e que cousas pensades que se poden mellorar? Porque a mí me dá a sensación de que vai pasando o tempo e mentras haxa programas e haxa cartos funcionamos e non se incorpora nada as políticas ordinarias. Volvemos outra vez a ter cartos, volvemos outra vez a traballar. Non hai cartos, marchamos, non pasa nada. E esta dinámica vense producindo desde hai moito tempo, non? E non avanzamos moito en este sentido. 30 segundos, debilidades, 30 segundos, melloras que tú incorporarías. Marcos. Bueno, non sei se isto... un pouco casi que deches a resposta, non? No caso do programa no que eu participo, efectivamente, a temporalidade, non? É dicir, agora hai unha situación de incertidumbre porque non se sabe se vai ter continuidade ou non. Outra das debilidades que tamén lle vexo é a formación dos profesionais, non? Porque cando se fixo esa selección, bueno, pues, se collou o profesorado que estaba traballando con sensibilidade, hai xente que traballa estupendamente, pero non se tivo en conta, por exemplo, que fosen profesionais vinculados ao noso ámbito, non? Do social, digamos. E, pues, como melloras, a mí me parece que, bueno, sí que creo que é unha figura moi interesante, que ten moito sentido dentro dos centros educativos incorporar toda esa visión social vinculada aos departamentos de orientación e quizáis habería que mellorar, bueno, ir definindo mellor o perfil, non? Ben, e ferramentas de traballo tedes? É dicir, aparte de ser un pouco os apoios dos orientadores, a propia rede ten recursos propios? Ou sodes vos profesionalmente? Nos somos o recurso, ben, básicamente. Pero sí hai algún recurso económico, pero moi pouca cantidad. Manexamos, básicamente facemos un traballo máis eso de coordinación ou de asesoramiento. Pero tamén hai unha cosa que é moi importante, é dicir, eu traballo dentro do ámbito educativo, non? E nós temos que aproveitar os recursos que ten o sistema educativo, que ten moitos recursos, moi desaproveitados. É dicir, o sistema educativo ten moitos recursos e moi desaproveitados. E parte do meu empeño é este, non? Independentemente de establecer coordinación cos axentes de fora. Moi ben. Maite, un minutito. Vale. Bueno, pois debilidades. Primeiro, o financiador, que estamos todos moi agradecidos á Fundación A Caixa, pero, lóxicamente, as políticas de pobreza teñen que estar cubertas dende a administración. Entonces, aínda que hai convenios cos concellos e con Xunta de Galicia, nin concellos nin Xunta de Galicia aporta nada para que este programa, que está pensado para 60 familias e moi territorializado, non se poda estender a outros barrios de todas as cidades ou a outras vilas ou a outros sitios, porque a pobreza infantil, e aparte en Galicia, que somos a terceira autonomía pola cola, pois é necesario que haxa unhas políticas de pobreza pensadas dende Xunta e concellos. Logo, por outra parte, o propio modelo do programa, que é maravilloso, pero ten a súa debilidade, que é que hai moitos cambios nos profesionais. Entonces, hai nalgúnas cidades que funciona moi ben porque os profesionais se manteñen estables, están fidelizados, hai un nivel de implicación moi alto, e hai noutros que a mellor orientadora do centro educativo X cambia cada X, pois o mesmo pasa nos centros de saúde ou na traballadora social do concello, o que sexa. Entonces aí é como máis complicado manter o modelo de rede. De feito, hai algún ano que en algunha cidade se intentou tirar do programa casi sin mesa para volver a recuperar ese tema.
E logo, nada, eu creo que a territorialidade é moi potente porque, en teoría, traballas moi focalizado nun barrio, pero a veces te dá moita rabia non poder atender a familia que vive dúas rúas máis abaixo porque non entra dentro do territorio X, sabes? Entón, eso a veces, bueno, pois, eso. Bea, dalle. A ver, é que o llame en sí está como nunha fase tan embrionaria que é casi difícil sacar, non? Un pouco o tema das limitacións que decíades do financiamento, pois sí, porque o llame está financiado 95% con Fondo Social Europeo. En principio a idea é ir facendo isto escalar. Este curso foron 4.000, pero o que ven xa se está ampliando para que sexan 6.000. A idea en 2027 que todo o alumnado de terceiro da ESO, o sea, teña intervención feita. Cando o Fondo Social Europeo deje de financiar, pois non se sabe. Moi ben, pois veña, abrimos turno de preguntas, temos 20 minutiños, para que fagades as vosas aportacións. Bueno, cando queirades. voy a arrancar. A ver, lo que os planteo es para invitar a la reflexión, que supongo que muchos y muchas de las que estáis aquí lo compartiréis y otros no. Por un lado, nosotros defendemos los sistemas públicos y entiendo que tanto por la parte de la UACO como por la parte de Arela estamos, bueno, sobre todo por parte de Arela, estamos asistiendo, nos has invitado a una iniciativa desde la red privada, ¿no? Por un lado, el tema de UACO, no entiendo bien dónde queda la figura del coordinador de bienestar, según la Ley 821. Ya contestó antes la propia María Jesús de que el perfil profesional, la sensibilidad no llega, y desde el propio colegio profesional al que nosotros representamos hemos denunciado injerencias ante la Consellería de Educación. Entendemos que ahí tiene que estar presente el trabajo social y que muchas de las funciones que ahí aparecen pertenecen al trabajo social en el contexto educativo. Y por el lado de Arela, bueno, pues ¿dónde queda el SEAF, el Servicio de Educación y Apoyo Familiar, que es un servicio reconocido en la cartera de prestaciones y servicios de la propia Ley de Servicios Sociales en el sistema público gallego? ¿Dónde queda la intervención con familias desde el sistema público? Y estos programas, bueno, pues están bien, pero son programas territorializados que dependen de investigaciones, que dependen de subvenciones y que, claro, abrimos puertas que luego cerramos. Entendemos que debemos de defender esa intervención desde lo público porque la figura del trabajo social en sanidad o la figura del trabajo social de los servicios sociales aparece dentro de una comisión y se invisibiliza el trabajo con familias desde el sistema público, ¿no? Esa es la forma en que lo vemos. Gracias. Podes respostar, calquera dos dous, Sí. ou os dous. Bueno, concordo en moitas das cosas que estás dicindo. É dicir, creo que, como ben estaba comentando, é unha das debilidades que comentábamos, que o perfil profesional, cando se fixo isto, a Consellería, cando decidiu implantar as UACOs, non tomou eso en consideración, simplemente colleu profesorado e punto. Entón, eu concordo contigo en que ten que haber un profesionais, o sea, que non basta con sensibilidade, totalmente de acordo. E máis, a risco de ser un pouco corporativista, defendo a idea de que sea o traballo social, ademais. Lle vexo moitísimo sentido a esa figura profesional. E aí, dende esa política, pero bueno, neste momento pois estamos traballando neste programa, saliu a concurso en todo Galicia no seu momento, as entidades sociais nos presentamos e estamos intentando facer todo o que poidamos. O tema da intervención familiar dende o persoal público, dentro do programa faise moita intervención familiar dende os programas de educación familiar dos concellos e demais, porque logo nos coordinamos os educadores familiares ou as traballadoras sociais na súa representación van comentando como, e por exemplo, cando eso é así, pois nós non estamos tanto facendo ese seguimento da familia, sino que nos coordinamos con educador familiar X, aínda que os nenos veñan aos servicios socioeducativos ou terapéuticos ou tamén a familia complemente, porque o sea, eso que ti nos estás dicindo, creo que estamos casi todos de acordo, pero eso pasa o mismo coa atención terapéutica. É dicir, a atención terapéutica ten que ser pública, está claro. A atención terapéutica, un neno morre polo camiño, si ten que estar atendido polos sergas cada 6 meses ou cada 5 meses ante unha situación graves como están vivindo. Entón, con nós teñen atención terapéutica inmediata cada 15 días e todo o tempo que necesiten. Entonces, está claro que ten que funcionar o sistema público. Por suposto, pero eso non quere decir que
sabes, que non pode haber outras iniciativas complementarias mentras ese mecanismo non funciona como debe funcionar, que temos que ir facendo esa loita paralelamente. Pero que solamente coa xestión pública, tal como se xestiona en Galicia, teríamos o tema complicado a nivel social, creo. Ben, aquí o que dixemos a mañán, o modelo se construe solo. E o modelo se construe a golpetazos, con escaso planeamento, sin cuestionar o ben que se fai por parte do terceiro sector, pero o terceiro sector ten que estar complementando a acción pública e ten que estar de unha maneira subsidiaria desenvolvendo as políticas sociais. Cando non hai proxecto, cando non hai modelo, surden todo tipo de iniciativas que, por ausencia das públicas, tiramos delas, obviamente, son idóneas, pero non é o modelo que os servicios sociais preconizan nin estiman para unha cidadanía. Non o son únicamente, senón como complemento da acción política pública. Ese é un pouco o resumo do que se falou aquí, non? Ben, algunha pregunta máis? Veña, aproveitade. Vamos a darle brasa a Bea, que Bea non falou moito. Que vos parece o proxecto JAM? Veña, quen se anima? Por ali, Isabel. Para empezar, había que saber inglés para entrar como instructor. Bueno, había... E os que nacimos nos 60 estamos fastidiados. Había que chapurrear un pouco inglés. Tal cual. Porque, bueno, eu tamén estive con Bea nesa formación, tamén son instructora JAM. Eu penso que, por lo menos a miña experiencia, Bea, non sei se opinas o mesmo, é que a adolescencia, a xente nova nas escolas, ten moita necesidade de falar das emocións. Parece que é algo que se esquece, que non estamos habituados ou que estamos en esas prisas, en ese tal, e cando hai un momentiño para falar de emocións, de grupos de emoción ao final, porque son cousas que, aínda que non falan directamente de situacións que lles afectan, pero sí que están falando de situacións que non teñen por que ser persoais, pero que sí que notas, eu polo menos a sensación que teño, é que a xente nova necesita falar de emocións. É que estamos esquecéndonos moito desa necesidade desa xente e desa necesidade que hai e que temos que fomentar. Con JAM e con todo, e incluso penso que todos temos que necesitar de falar moito máis das esas emocións. Non sei se ti pensas o mesmo. Sí, totalmente. O sea, eu creo que esa sensación de que os sintan, o sea, que se sintan escoitados e non xulgados, eu creo que é moi básico. Eso é unha das cousas que sí que lle vexo como de fortaleza o JAM e de parte de complicación nosa de dicídenos o que irades, o que se vos pase pola cabeza, non vos vamos a xulgar, non vos vamos a criticar. A min tamén me pasa o revés, non? Que che dicen o típico que queres escoitar de las drogas son malas, profe. Non me vale. Prefiro que me digas, mira, pues ayer me salí, me vi tal, poder dicir, a ver, que faría deso resto, non sei que tal, a que me sigas o discurso. Eu, a miña percepción dos que fixen é unha pasada, os insights, as reflexións que fan cando os deixas falar, pero eso, o sea, de emocións, incluso de roles, de dinámica de grupos ou de roles individuais mesmo. Eu nun dos llamos como na última sesión, que como eso, de recopilación de todo o que se falou e así, falando, pois eso, como de temas de, según vos dicía, que nas situacións de estrés sempre salía o dos exámenes, nos de depresión, suicidios, aí é sempre temas de acoso e de bullying, que non me deu así tempo de comentalo. E un día, un rapaz repetidor fixo como un discurso de como cambiara el, o sea, o seu rol, pero especificado de, claro, porque isto é como se fora a cadena trófica, a cadena alimentaria. Entonces el pez grande se come al chico y claro, ahora el acuario es más pequeño, entonces por eso cambiou. Que, o sea, bueno, estábamos Xandre, o sea, o coordinador de saúde mental, eu, quedámonos, aplaudimos, de feito, o sea, démoslle un aplauso, porque é destas cosas que a veces, eso, che fan uns razonamientos que te fan pensar. Eso, que sí que se invalida moitas veces
Tamén o tiñan dito moitas veces, de que como que lles invalidan desde profesorado, adultos, as sensacións ou os malestares. Eso son cousas de nenos, eso non é nada a él dolle ou a ela dolle. Isto é como típico cando vas con un pequeno do parque que cae, eso non é nada, non é nada, sangra, doe, sí que é algo. E eso sí que o referían tamén, de que agradecían como tema de que lle validaras, que igual é unha tontería, pero que a eles esa tontería lles molesta. Moi ben, algunha pregunta máis? Eu sobre o programa. Bueno, había que saber inglés, me imagino nas primeiras fases, porque creo que viñan de instructores de Suecia a formar. Ahora xa nos podedes formar a todos. Ahora xa sabemos inglés. A idea é que, claro, a primeira vez, cando se fixe a primeira formación sí que foi como un pouco indicada, non foi unha formación aberta que todo o mundo se pudera anotar, unha polo tema do inglés. A nosa idea era que xa este curso se pudera facer, puderamos facer nós como de formadores e formar ao resto, pero os suecos teñen como protocolizado que hai que facer como un mínimo de 8 jams antes de poder ser formador, quero dicir que ten un parte de lógica, non ten moita lógica tampouco que tú, nun programa que non tes moito expertise, te poñas a formar. Entón, este curso volvemos ter que traer o equipo sueco para formar outra tandada, despois a idea que sí, que xa para os seguintes se poidan facer en castelán, galego... E mentras todos a escola de idiomas. Eu xa me matriculei. Hola, buenas tardes. Muchas gracias por las intervenciones. Yo sí que quería comentar cuánto de importancia en todos los ámbitos se está dando a esa parte que tanto nos toca en el trabajo social, que tiene que ver con lo relacional, con los vínculos, con las amigas y los amigos, con la visión de género, con la diferencia entre chicas y chicos en el tema de suicidio, en el tema de patologías. No sé si estos aspectos se han tenido en cuenta, porque no enfermamos igual, no nos pasa lo mismo, no se trata igual el cuerpo de las chicas que de los chicos, no se suicidan igual, ¿verdad? Entonces, yo no sé si esos aspectos, y me refiero a los tres, y sí que veo que nos cuesta poner esa mirada, ¿no? No sé si la habéis tenido, y es verdad que en 20 minutos da de sí lo que da, pero creo que hay una parte que tiene que ver, ¿no?, con nuestra profesión, y no sé si lo ponemos en valor, ¿no? El tema de las relaciones y cuánto las relaciones, de una manera o de otra, te llevan a un tipo de vida u otro, ¿no? Entonces, bueno, sí que me gustaría, si pudierais comentarnos un poquito cuánto de importancia. Pues hacemos una ronda de respuestas y terminamos aquí con la mesa para continuar con el programa. Queda una. Ah, pensé que no era la última. Pues ya contestamos a las dos, ¿vale? Hola, bueno, gracias por la exposición, ha sido muy interesante. Mi pregunta va más para Maite, porque ha dicho que también estaba en la zona de Asturias y si podría comparar un poco, porque al final estamos tan inmersos dentro de la zona de Galicia que igual también compararlo un poco con la zona de Asturias, que somos muy próximos, pero al final nos diferenciamos en algunas cosas, y para ver también si hay puntos de mejora o algo que valorar que estamos haciendo bien. Gracias. Bien, pues contestamos a estas dos preguntas y cerramos la mesa. Vale, empiezas tú, Maite. Vale. Bueno, pues empiezo por la última. En Asturias hai dúas redes, unha en Xixón e outra en Mieres. Non teñen nada que ver unha con a outra, vale? Xixón é moi parecido a nós e eu creo que é unha rede recente, leva 2 aniños solo, e nada, está funcionando moi ben e se creou a estrutura así ben, pero bueno, cos seus máis e cos seus menos e tal. É un barrio pois similar ao que podemos ter aquí en calquera das cidades de Galicia. Mieres é outro mundo, a cuenca minera de Asturias, é unha pasada a situacións de pobreza que hai ali, e é unha pasada a implicación por parte dos profesionais. O sea, ali fan mesa técnica, esta mesa de todo o tal, cada 15 días durante todo o ano. O sea, é unha pasada como funciona. E realmente, bueno, pois xa se fixo ampliación ali de zona, de familias, de tal, unha poboación que hai 10 anos eran 60.000 habitantes e agora quedan 20.000, porque a xente se marcha para Oviedo, para Xixón, e realmente a maior parte da población é migrante, porque, bueno, a vivenda máis barata, está moi abandonada,
Entón, bueno, é un sitio moi chulo para poder estar aí a acompañar, pero cunha realidade moi complexa. Pero cuns profesionais maravillosos, maravillosos. De feito, as mesas técnicas se fan no centro de saúde, en Mieres. A traballadora social do centro de saúde é increíble e dende o primeiro momento ofreceu tal e non se fan ni na entidade, ni no concello, ni en ningún lado. Vamos todos ali, ao centro de saúde, a facer a mesa. Queres contestar a Raquel algo do que Sí, considerou? e o que comentabas ti, Raquel. A dimensión relacional, vamos, fundamental. En todos estes talleres que falábamos grupais, traballamos un montón estes aspectos, tanto a nivel de educación emocional e de relacións entre eles, como, por suposto, a perspectiva de xénero. É algo transversal e é algo que tamén nos está preocupando moito, porque sí que observamos non sei como dicilo, involución na perspectiva que teñen as adolescentes sobre elas mesmas e os adolescentes sobre as adolescentes. Entonces, é algo, de feito, un dos centros abertos que temos de adolescentes solamente de educación emocional, que decía antes a compañeira aí, a necesidade que teñen os adolescentes de falar das emocións, e traballamos moito dentro da perspectiva de xénero, eses talleres. Bueno, desde a UACO, sí, me refiero que de alguna maneira, como é un traballo máis ca familia ou máis individualizado, eu o que observo, sobre todo, o sea, na práctica, por exemplo, moi vinculado co que estabas antes comentando, desde unha perspectiva de xénero, nas mulleres sí, observo máis o tema da autolesión. O sea, por exemplo, ¿no? Esta é unha das cousas que me chamaba a atención. As mulleres tenden máis a ter autolesión ou a facer autolesión. Entonces, en función de eso, claro, moitas veces sí que non contamos con recursos que de alguna maneira, é dicir, están como moi generalizados, non se ten en conta moitas veces esa perspectiva, ¿no? É o que eu detecto, ¿no? E un pouco a nivel relacional, non sei se vos estades de acordo, bueno, un pouco cos chavales cos que eu estou traballando e cas familias, pero sobre todo cos chavales me parece moi importante vincular, non sei, é como hai a necesidade de establecer un vínculo co profesional, non? Tamén teño un pouco esta sensación e non sei se te respondo, pero bueno, por aí vai. Bea. Sí, no tema do JAM, o de vincular a pertenza que decías, é básico. De feito, cando vos explicaba antes o dos anéis, o da falta de pertenza, é por eso, un pouco, non? Porque o que se trata é de que collan en rede, de que teñan unha rede de soporte, pois, esencialmente porque na adolescencia son os amigos os que antes detectan cando algo non vai ben. O programa, expliquei así como moi xeral, ten detrás unha parte como de espírito, de dinámica de grupos estudiado polo tema tamén da perspectiva de xénero, non? Sí que é diferente. É diferente, e como decía Maite, sí que está vendo como un retroceso a modelos previos, eso, no Jam visibilízase moito cando fan roleplays. Pois típico roleplay, o primeiro no que estuve eu, que foi horrible. Claro, porque os roleplays os montan eles, nos dicimos que monten eles o escenario que queiran, os protagonistas que queiran, intentamos, sobre todo esta primeira vez que nos saliu horriblemente mal, saber un pouco de que vai o tema. Na primeira, pois, montaron como unha situación de abusos a unha rapaza por parte dun colega da pandilla, entón a rapaza contallo aos outros da pandilla, pero non a creen. O sea, en plan de, non sería para tanto, te lo inventarías, ou tal. Entón, claro, porque decía que era horrible, porque nos, o sea, seguindo o manual que tens que ser neutral, non te podes posicionar, non lle podes dicir que estaba mal. Claro, o manual sueco. Era en plan de como salimos, o sea, como cerramos este melón. Complicado. O sea, quero dicir, ese día non o podemos, o sea, non había forma de arreglalo. O que fixemos foi na última sesión con ese grupo un rollo de teatro do oprimido. Dixemos, vamos a repetir o roleplay e os que estén de fora que irades participar para que a solución sexa outra, o fagades.
e nos saliu mallao. O sea, según o primeiro día dixemos en plan desto non va a ser un desastre absoluto, ese día sí que tuvemos sensación de esto sí que pode funcionar. Moi ben. Eso que, perdón, solo, o que decías ti sí que é certo. As mulleres autolesionanse máis e os homes fan máis suicidios consumados. Bueno, pois espero que se dera resposta a todas vosas inquedanzas. Grazas aos tres pola intervención e a todos pola participación.